Boas noites. Un xoves máis nestes lares da internet. Boas noites, Amoura Bella. Ponme por aquí xa tema. Moitas gracias por participar. Em, Pois nada, imos xa ás bravas, porque así se chama este programa e sinceramente, realmente non o teño, este sí que é un programa ás bravas, porque a ver de que vos falo, pero aquí xa temos a Moura Bella facendo moi ben a súa suxerencia, pechou Disney Channel e agora hai no canto outra canle de películas que sei que xa existía. Sí, vin o drama por Twitter, había como xente chorando de que pechaba Disney Channel, e non entendín moi ben a conto de que veo ese peche. Non, a verdade é que pasouseme investigar o asunto, por se había algo que contar. En fin, Disney Channel deunos grandes artistas, porque moitas cantantes pop de hoxe saíron de Disney Channel. As dos 90 saían dos coros das igrexas, como Britney Spears, María Carey, bueno, non sei se María Carey tamén, pero no rollo dos coros saíron moitas artistas pop. Disney Channel tamén nos deu as artistas pop para as novas xeracións, non? Con Ariana Grande, Selena Gómez, os magos de Waverly Place, que máis había? Espera. A serie de Lindsay Lohan, como se chamaba? Eu, claro, traguei horas de Disney Channel, por suposto, tamén esa canle que recuperou Art Attack, que creo que é un programa que nos marcou tamén moito os da miña xeración, que a mí encantábame. Vedes que estou, non sei se se nota, porque eu hoxe mandei audios a algunha amiga e ao escoitalos non se notaba, pero teño a gorxa un pouco mal. Xa onde estaba un pouco mal e teño como unha dor que nin vai, nin se vai, nin ven de todo. Entón estou así un pouco a medias. Empezo a notalo agora. Pero bueno, sen máis, só por contar o meu pequeno drama da gorxa. Entón, sí, Disney Channel, pois é unha tremenda perda, pero non sei por que pechou Disney Channel en España. Pois mira, pois vamos averiguar xuntos, porque non sei as razóns. Disney, de todas maneiras, anda un pouco de capa caída. Porque fixo unhas moi malas apostas. Coas películas da última, non sei, bueno, década non, pero dos últimos 5 anos, cando decidiron facer todos os de Amoura Bella, non teño nin idea porque foi o pecheu tampouco, pero mirámolo agora. Dende que decidiron facer todos os remakes, non son remake, non é a palabra exacta, remakes, non as... Bueno, refacer as películas de Disney clásicas, pero con actores reales e implementando tamén moitísimo de CGI. E non lles foi moi ben, porque intentaron facer demasiada publicidade con mensaxe, creo que iso matou un pouquiño o que era Disney, sendo que Disney sempre fixo películas que tiñan certa carga moralista, porque claro, estaban tamén baseadas en contos, non? En contos dos Grimm, que eles transforman un pouquiño os finales para que non sexan tan cruentos. Os Grimm, na súa época, tamén refixeron os contos para que non foran tan cruentos, ou que casaran un pouquiño mellor coa moral tamén da época, e aínda así hai algún conto tremendo. Igual podíamos facer unhas bravas dos contos de Grimm, non sei como non se me ocurriu xa, vou anotar. Entón, por exemplo, eu dos remakes vin a Sirenita, a Pequena Serea, e vin Dumbo o outro día.
quédame o Rei León, que sei que estaba moi ben, e quédame Aladino, que tivo tamén as súas problemas e os seus conflictos, non? Non sei se agora Wicked é tamén de Disney, soame que sí, e igual con iso intentaron refacer, pero creo que Disney iba moi ben polo camiño cando decidiu sacar Tiana e el sapo, que foi unha aposta moderna, pero seguía na súa liña do que é Disney. Non sei por que, a partir de aí deron como que se acomplexaron decidiron que no, que mellor non facer cousas novas e ir á aposta segura, non? Eu creo, para min, creo que foi unha mala decisión por parte de Disney, non sei que os levou a iso, a seguir sobreexplotando as mesmas princesas. E bueno, é bastante curioso. E, sen embargo, temos Pixar, por outro lado, que creou tamén unhas historias moi bonitas que creo que quedan tamén no corazón das xeracións ás que lles tocou velas de pequeniños, as de Pixar, e tamén os maiores, porque unha das cousas que teñen tanto Pixar como Disney é que saben facer perfectamente unha película con doble linguaxe, capaz de que a entendan os nenos e que chegue aos nenos, pero que teñan suficientes guiños á vida adulta que a fagan entretida tamén para os pais que están aí. Eu non son para nada unha hater de Disney, hai moitísima xente que é hater de Disney porque que se é moralista, que se pon unha idea das mulleres así, princesas desvalidas e non sei que non é o ideal para hoxe en día, pero eu creo que realmente que se reparamos un pouquiño nos personaxes, decatámonos de que sí, que son personaxes bastante interesantes. Entón, por exemplo, vin que na película de Aladino hai unha cousa moi curiosa que Yasmín o que quere é estar soa e gobernar, non? Entón, parece que o ideal de muller é case como de muller, pero da parte boa é case como unha villana antiga, non? Só preocupada polo poder e o bo goberno. Entón, é moi curioso e daría moito para analizar. Falando diso, outra cousa que tamén dá para moito para analizar das cousas que pasaron ultimamente foi as declaracións de Mark Zuckerberg, cambiando un pouco de tornas, pero realmente seguimos ten todo que ver, está todo relacionado. Mark Zuckerberg fixo unhas declaracións dicindo que a partir de agora Facebook e Instagram iban a prescindir das axencias de verificación tipo neutral, bueno, non lembro ningunha outra porque non adoito miralas, non tiro delas, e que a partir de agora o que se iba a facer é non censurar e non quitar certas publicacións a través de algoritmo e de axencias verificadoras, senón que o van a facer a través de notas da comunidade, como se fai en Twitter. Sei que moitos non manexades Twitter, pero dende que entrou Elon Musk, creo que un dos mellores acertos que fixo outras cagarrutas en Twitter, pero unha das boas cousas que fixo foi poñer notas á comunidade. Entón, ti podes escribir un tweet con unha noticia ou o que sexa, e a comunidade, os propios usuarios de Twitter, poden poñer notas a ese tweet dicindo que a información pois é sesgada ou non é de todo correcta e aportar máis datos. Parece moi interesante ese debate silencioso que realmente que non se dá a voces altas, pero dáse. E é o da liberdade de expresión. Sabemos que dende a política nos últimos tempos escoitamos moitísimo isto das fake news. Lembro, é que non se me vai esquecer nunca, como nos ríamos aquí de Donald Trump na súa primeira campaña do reiterativo que era co das fake news. Aquí, certos sectores da esquerda, lembro que se rían del, e sen embargo, ao pouco tempo, cando empezou todo o tema da pandemia e había, pois, detractores do sistema que se estaba a empregar e tal, o propio goberno español empezou a
utilizar esta maquinaria de acusar de noticias falsas, de desinformación, de que nos, sabes? E é moi curioso como esa maquinaria se puxo en marcha e como hai moita xente que no diario aceptou que realmente hai un grupo de persoas que teñen como unha verdade superior e moral que sempre é certa, sempre é boa, e se non é certa de todo, sempre é polo ben global, e todos os que son detractores cuestionan ou intentan investigar ou ir un pouco máis alá son os que son os malos da película. Iso comprámolo nos últimos 5 anos dunha maneira moi fácil. Lembro que Mark Zuckerberg no seu momento decía que non había censura en Facebook, que por suposto había que verificar as cousas a través das axencias e agora de repente recúa. Servidor dos cartos, viu que as cousas cambiaron en Estados Unidos, cousa que se ve coas eleccións presidenciais e, polo tanto, ten que xirar tamén o discurso de Facebook, porque o poderoso caballero es don dinero, non? Creo que Zuckerberg é un chaqueteiro de igual maneira que creo que Elon Musk en canto a liberdade de expresión no momento en que comprou Twitter e empezou a implementar certas cousas, creo que el sí se guiaba pola súa ética persoal e creo que Zuckerberg guíase pola ética bancaria. Entón, son dúas maneiras moi interesantes de analizar a hora de levar as redes sociais, pero que en xeral é un discurso o da liberdade de expresión pois que leva con nós xa séculos, non? É algo que deberíamos ter aprendido, pero parece que non. Entón, é cíclico, está moi ben ás veces pararse a velo. Non sei por que estou a falar tanto diso, porque aquí empezamos con Disney Channel e aquí aínda non averiguamos por que pechou Disney Channel en España. Entonces, vamos a preguntar a Joven. Supoño que igual tamén non había moita xente mirando Disney Channel, non? Por que cerrou Disney Channel? A ver. Lo que se sabe del adiós del famoso canal, porque non se deben saber moitas cousas. Vouvos compartir a pantalla. Por que cerrou Disney Channel en España? A resposta sinxela á pregunta é Disney Plus. O xigante de entretenimento de Walt Disney Company decidiu apostar forte pola súa plataforma de streaming, concentrando os seus recursos e esforzos en potenciala. Entonces, adeus Disney Channel, benvido paga máis con Disney Plus. Ao final é todo paga, paga, paga. Paga Netflix, paga Amazon, paga Disney Plus, paga o fútbol, paga todo. Bueno. Unha pena, porque creo que o contido en aberto pode axudar a que a xente queira que diga, joder, pois se Disney Channel é así tan bon, pois que haberá en Disney Plus, non? Entonces, eu creo que incentivaría a pagar, pero se eles que teñen máis xente estudiada en marketing e máis tal, decidiron que non, que esa non é a maneira de facelo, pois eu non me vou meter con eles, pero tendo en conta as desacertadas decisións que tomaron nos últimos tempos, pois hai que deixar aí a dúbida, non vos parece? Bueno, esto es todo o que se pode decir sobre as plataformas nos últimos tempos. Por certo, estive mirando TikTok antes de entrar no programa porque digo, igual hai algunha cousa interesante que comentar en TikTok. Non me apareceu ningún despropósito. O meu TikTok volveuse racional. Deixei de usar algún tempo e agora volveuse racional. Teño que volver a fallarlle o algoritmo para que me sallan cousas raras. Entonces, síntome moito, porque, bueno, TikTok é o mal, como os reels de Instagram tamén son o mal. E outra cousa que é o mal é o Día de Reis. O Día de Reis tamén é un evento canónico que todos os anos, isto xa é unha tradición de Nadal dende que existen as redes sociais, todos os anos o Día de Reis temos os dous mesmos problemas.
O principal é o do racismo con Baltasar, porque, claro, iso de pintar señores de negro, pois está mal, non? É blackfacing, dirían en Estados Unidos. Pero, claro, blackfacing facíase, pois, por exemplo, cando non se quería contratar un actor negro e pintábase a un actor branco, como ocorre o gran exemplo do blackfacing é a película, unha das primeiras, a primeira película sonora da historia que é o cantor de jazz, non? Entonces, o tipo que interpreta o o intérprete de jazz supónse que é un actor afrodescendente, que é un afrodescendente, non? Que toca a trompeta e tal, jazz, de música negra. Pero non contrataron un actor afrodescendente, simplemente pintaron a cara a un actor branco. Entón, podemos dicir que iso é blackfacing e ten motivación racista porque non querían ou non podían polas leis que foran contratar un actor afrodescendente. Vale. Pero é que nos Reis Magos, nas cabalgatas dos Reis Magos, acontece outra cousa, que é que tradicionalmente, pois non vos poido dar unha data exacta, pero máis dun século, seguro, podemos poñer 2 séculos ou máis, hai Baltasar, pois ten a tez morena, non? Pero é que a existencia de persoas coa tez tan morena como a de Baltasar en moitos lugares de España non había. Entón, para representalo ben, pois pintábase a unha persoa. Entón, iso non é blackfacing con un motivo racista detrás. Iso é blackfacing porque non che quedaba outra. Ahora, claro, se me dis que estás nunha población onde hai moitísima xente que podería facer de Baltasar e non fuches chamarlle á porta, bueno, pois igual algunha motivación un pouco rara pode haber. Normalmente o que pasa nas cabalgatas é que colles ao primeiro que pasa por aí desprevenido que tócache a ti. Veña, que non, que eu iba a mercar o pan. Non, tocouche a ti que non temos Baltasar. Veña, pasa para a carraza. É algo así. Entón, todos os anos nos poñemos como moi... Nos poñemos, non, poñense. Como moi así, de uñas con iso. Realmente creo que tamén é porque importamos unhas ideas da esquerda estadounidense sen mirar moito cal é a situación concreta no noso país. Porque, por exemplo, cando se fala das persoas racializadas e de cando se intenta sacar o tema da xenofobia e tal, sempre vamos a mirar tamén a persoas de tez máis escura e, sen embargo, por exemplo, poucas veces invitan aos podcast tan progres a persoas da comunidade xitana, por exemplo, non? Entón, son cousas da comunidade xitana ou da China ou de outras comunidades, non? Entón, importamos directamente eses discursos de Estados Unidos e non o adaptamos á situación xeográfica na que estamos, que ti igual estás vivindo nun barrio onde todos son vidos de Taiwán. Entón, por que non Gaspar, que é o rei que representa Oriente, non ten rasgos asiáticos marcados? Por que o deixamos sempre así como unha cousa extraña de Oriente Próximo, pero escocés, porque sempre é loiro? Poñen un chino, non? Perdón, unha persoa asiática. Claro, é que era de ser, porque hai outra cousa que toda a xente que se suma a estes discursos non entendeu dos Reis Magos. Primeiro, bueno, cristalizaron en 3, é máis cómodo que sexa 3 que sexan 12, como propuxeron algúns autores, ou 365, como tamén se deu o caso algunha vez, o número varía, non sae un número fixo nos evanxeos e decidiuse que eran 3 porque os regalos que se dan son 3, ouro, incienso e mirra, que podía ser que foran ouro, incienso e mirra e que o trouxeran 9 persoas, ou que fora ouro, incienso e mirra e que cada un trouxera un. Entón, para representalo artísticamente
era máis fácil coller un por cada regalo. E así simplificouse. Esa é a historia rápida. En algún momento empezáronse a representar cos rasgos e atributos que representaban as rexións coñecidas da Terra, é dicir, Europa, Oriente e África. Por iso, Melchor Europa, Oriente Gaspar e Baltasar África. Esa é a razón de que se representen así. Cando se descubriu América, tamén se representou un cuarto rei, e hai representacións dese cuarto rei co tocado americano, vale, dos indios americanos, co tocado de plumas, que era a representación alegórica do continente americano. Pero non cristalizou iso, non chegamos a... Xa estaba moi arraigada a idea dos tres. E que lle trae o cuarto mago? Pois non se sabe, non? Entonces, é unha tradición que non acabou de arraigar. Creo que hai que lembrar iso, que a representación dos tres magos era un intento de representar os puntos da Terra coñecida a través das súas de figuracións alegóricas. Pero claro, ti non lle podes pedir este nivel de análise a todo o mundo, non? Entón, outra cousa é, a mi ponme dos nervios, teño un calendario que pon no Día de Reis a raíñas. Que eu non sei se había raíñas magas. Probablemente haberías, porque magos, magoi, son os probablemente sacerdotes, non quero dicir zoroastrianos, pero sí marcados dentro desa tradición, probablemente despois é unha palabra que se extendeu tamén a quenes coñecían a astroloxía e seguramente había practicantes, tanto homes como mulleres, pero a tradición di que eran tres reis. Por qué? Por qué me queres poñer tres raíñas? Porque aínda se me dixeras que estas reivindicacións ven de xente que é supercatólica, supercrente, que se coñece as escrituras, e que, vamos, que de verdade que lle importa moito a relixión e quere reformala, pois vale, pois moi ben. Pero a verdade é que normalmente é de xente que todo o ano che di que é un ateo renegado. Entón, se eres un ateo renegado, a ti que che importa? Pregunto, que che importa? Non che importa, verdade? Pois entonces cala a puta boca. Non sei. Tanto reformar tradicións que non son túas. Non eres ateo e renegado, pois primeiro non celebres os Reis Magos e despois non andes tocando as narices co da tradición, que si isto ou outro. Bueno, isto digo por facer risa, Tampouco quería falar tanto dos Reis Magos. Podedes a contradicirme no chat. Podedes dicir cousas no chat. Coas tonterías, eu levo non sei canto tempo falando e vistedes que metín varias palabras en inglés que agora mesmo xa non sei nin cales eran, pero disto tamén quería falar eu, cousas que deberíamos deixar de facer en 2025, porque en 2024 estivemos abusando moito delas. Entonces, unha das cousas que deberíamos facer é deixar de utilizar palabras inglesas para parecer que somos modernos, que estamos na onda e que nos dedicamos a facer cousas que nunca se fixeron. Ontes, no directo de Bibliomancia, precisamente, faleivos do journaling. Journaling é levar un diario. Punto. Toda a vida se dixo así. Levo un diario. De que? Do que che dé a ti a real gana. Síntete libre que país é teu. Non fai falta chamarlle journaling. Pero claro, cando dis así, é como está moito de moda nos movementos de crecemento persoal, non mindfulness, pero no de crecemento persoal, espiritual e tal, de traballo interior. Está moi de moda. Entón, ti non podes dicir levo un diario, ti tens que dicir fago journaling.
porque así xa se entende que non é un diario tipo Ana Frank, querida Kitty, hoy vin ao rapaz que me gusta, que así era o diario dela. Senón que é unha cousa máis profunda, sabes, que te traballas. Ti tes que traballar usando palabras en inglés, ti non podes usar palabras en español. Claro, en inglés todo é máis moderno, efectivamente. Entonces, outra palabra, como estive investigando con isto do journaling, creo que vos vou dar moito a brasa co tema ata que faga o vídeo, perdoade, prometo que no vídeo haberá cousas novas. Atopeime con outra palabra que é scripting. Pero claro, scripting sobre todo utilízase no contexto de manifesta con scripting. E que iso de manifestar con scripting? Bueno, pois é manifestar, que non sei se sabes o que é, pero é como establecer que certos desexos que tes se fagan realidade. Bueno, todos listedes El Secreto, seguramente todos vistes o documental del Secreto no seu momento, cando se volveu libro bestseller, tampouco vos vou explicar eu o que era iso, pero é como, se pensas moi forte en X, entonces pasa. Tú pensa moito no teu crush e vaite chamar, ou vaste cruzar con el. E acabo de decir crush, veres, é que se me pega, é que se me pega. Mas es que é isto de scripting? Scripting é facer un guión. Entonces, podemos normalizar o de escribir manifesta facendo un guión e non manifesta facendo scripting. Pero claro, sona exótico. E como sona exótico, xa parece, xa te están a vender aí unha técnica super rara, super novedosa, unha tecnoloxía descoñecida. Non, simplemente scripting é establecer os pasos para chegar a unha meta. É iso, é establecer un guión de acción para lograr X cousa. É un guión. Por que lle chamamos scripting? Pois non o sei. Non o sei. Pero así parece que é moderno, que o inventamos nós. Porque eu creo que esta sociedade leva moi mal o de que non haxa nada novo baixo o sol. Estamos como hastiados, aburridos de ser seres humanos, de poñernos a facer algo e de catarnos de que xa o fixo outro no século XVIII. Xa estaba aí. O journaling, Locke, o filósofo, ten un tratado sobre como levar precisamente un diario. Non digo máis, porque vou facer o vídeo, non vos podo reventar todo. Pero, claro, Locke, xa aí no seu século. Entón, ti que me ves vender agora? Claro, agora non me podes vender diario de cousas como as de Locke, porque xa non soa moderno, porque iso xa é de Locke, sabes? Desti, vas facer journaling, vas facer scripting, manifiesta con scripting. Ou convértete no amo da tua vida facendo scripting. Guión, guión, guión de acción, plan de acción. Dices como os xerentes de empresa, pois dirixen a súa vida, organizan a súa vida como se organizaran a empresa. Estánche a vender máis ou menos iso. E de paso, intentanche vender moitos lápices, moitas libretas e moitos bolígrafos bonitos. Que non se nos olvide, porque isto é capitalismo puro. Entón, hai outra palabra que a verdade é que eu había de dedicarlle é que pereza. Entón, xa o falo agora, xa queda dito. Había de dedicarlle tamén un tempo máis a esa famosa palabra que é incel. Teñen que inventar cousas que parecen novas para vender, pero por suposto. Incel non é unha palabra que se inventara para vender. Incel é unha palabra que apareceu polos foros da internet, non me acordo se por Reddit ou por que foro, anglosaxón, por suposto, que era para referirse aos involuntary celibate, é dicir,
os que levan un celibato involuntario, vamos, que non mollan. Non mollan nin facendo scripting, nin manifestando, mentras fan o pino, non mollan, vale? E normalmente é unha palabra aplicado sobre todo aos varóns. Creo que máis ou menos a partir de aí eses empezaron a denominar eles incels, empezaron como a organizarse, non? E aí empezan a xurdir todos estes movementos de como ser un macho alfa. Está todo YouTube plagado de vídeos de como ser un varón alfa, atraer unha muller beta, como ser un varón estoico, como non sei que, non sei canto, bueno, todo xorde de aí. Pero claro, incel, que diste? É un concepto que aparece na internet, nun foro de Reddit ou do que sexa, e se espalla e todo o mundo compra como o neoloxismo do século, porque define a unha clase de ser humano moi concreta, non? Que nese celibato involuntario acaba ata odiando ás mulleres porque non as atrae. Entón, despois montase todo un cristo de deixa de odialas e compórtate como un alfa e verás que cando non mires para elas virán todas detrás de ti porque non hai, en fin, que é un rollo. Iso dá para unhas bravas. Pero claro, é que, queridas, o celibato involuntario existiu toda a vida, vale? Porque, claro, coñecemos moi ben o voluntario, non? O sacerdotal, o monacal, todo ese. Pero o involuntario existiu toda a vida. E ademais sabemos que houve uns cantos filósofos que entraban perfectamente na definición de incel. Por exemplo, o meu querido Schopenhauer, que o tiña metade para ler, era bastante incel. Creo que só tivo unha parella. É que o tipo... Creo que xa tivo unha parella, foron de viaxe por Italia e houve un momento no que decidiu, creo que era así, igual mo estou inventando, pero sí que puxose celosísimo porque estaba por ali Lord Byron, entón ese tipo troulle a neura de que a tipa se lle iba a ir con Lord Byron, que nin o coñecían, ni nada, nin o cruzaron, entón entre como que tivo un ataque de celos e non sei que, e nunca máis, bueno, despois non sei que lle pasou co amor ese. Tamén se conta que lle arreou de hostias a unha señora anciana do seu edificio, pero logo demostrouse que a señora era unha repugnante, porque isto tamén hai que recoñecelo, hai señoras moi repugnantes. Hai señoras moi repugnantes, e igual aquí estamos xulgando que Schopenhauer era un pouco tal, e igual é que a señora é moi repugnante, É que as veciñas repugnantes, mirade as veciñas de Valencia. No, vos mirade as veciñas de Valencia, como vamos xulgar que aquelo tal? Porque supostamente aquel día Schopenhauer quedara, tiña cita, vale? Estaban as veciñas repugnantes ali dando por saco na escaleira de cotillas. Entonces el colleu e zurrou a unha. É que claro, o pobre xa non mollaba moito encima jodeña cita. É que como non se iba a enfadar? Bueno, pois ele encaixa no termo incel. Logo temos a outro... Ai, Dios, espera. Encima linlle a Kierkegaard. Kierkegaard tamén entra no concepto incel, e creo que, ademais, debería saír a súa foto ao lado da palabra, porque, bueno, eu contóvolo e despois sacamos conclusións. Kierkegaard estivo moi enamorado de, vouno buscar porque non me saen nunca os nomes, xa o sabedes, porque poderíamos de chamar suxeito A e suxeito B e valería o mesmo, pero bueno, arrexou ben que era Kierkegaard. Dios, Regina Olsen, vale. Kierkegaard enamorouse perdidamente de Regina Olsen. Ademais, é así, enamorouse perdidamente.
Pero non sei por que entrou a neura, entrou a neura de que iba a ser moi mal marido, moi mal esposo, que ela que non o merecía ou algo así, porque el era unha persoa que está, pois, bueno, sempre moi absorta nos seus pensamentos, no seu estudo, no seu tal, entonces entroulle a neura e deixouna. De Regina non o entendía. Os pais de Regina tampouco entendían, era en plan de que encima Kierkegaard non tes problemas cos sogros que che queren ben, ou bueno, tolerante, déixalo, sabes? É que eres parvo, Kierkegaard. Polo visto, mm, Kierkegaard deixou escrito nos seus diarios que soñaba con ela polas noites, que se deitaba chorando, que a botaba moitísimo de menos, e toda a vida tivo o corazón partido por ter deixado a Regina. E non se sabe moi ben por que nunca volveron a estar xuntos. Regina despois casou. Sí que houbo, creo que ás veces compartían paseos dominicais ata a igrexa, todo así como moi casto. E Regina pois tiña algo de esperanza, pero bueno, acabou finalmente casou, marchouse vivir moi lonxe. Non sei se volveron ver algunha vez, xa de maiores. Pero sábese que toda a vida Kierkegaard sufriu por aquel amor e el mesmo a deixou. Entonces, encaixa perfectamente na definición de incel ou non. É un pouco raro. Como que lle entrou a neura ou como que naquela dor e naquel sufrimento el era como máis, como que se sentía máis lúcido. O sea, formaba parte da súa necesidade creativa ou algo así, non o sei, non o teño moi investigado. Pero despois escribiu un libro terrorífico que se chama Diario de un seductor. Diario de un seductor lino hai un tempo, sabedes que me seguides nas redes. Que de verdad, que libro terrible. Vai sobre un tipo que, bueno, non sei se se inspirou nalgúns outros diarios de seductores famosos, pero supostamente nese libro está como recollido o pensamento de Kierkegaard, pero a mí non me cadra moito o fillo de puta que é o protagonista dese libro, con perdón, co suposto amor que con Regina Olsen. Bueno, non sei, a mí non acaba de cadrarme todo porque tamén supoñemos que hai que supoñer que é un libro un pouco fantasioso, entonces, por unha parte está un pouco do seu pensamento, por unha parte está un pouco da súa persoa, pero por outra tamén hai ficción, non? Entonces, a idea de Diario dun seductor é que esa persoa divírtese no xogo de namorar. E divírtese tamén namorando, o sea, gústalle. E canto máis maior é, máis lle gusta, porque cando es novo deixaste levar polas paixóns e non eres consciente, pero cando eres máis maior sintes a mesma paixón, pero eres consciente de todos os pasos que se dan, non? Entonces, el empeza ese xogo con unha rapaza e primeiro namora e moitísimo e despois deixa. E cando a vai namorando, el xa vai planeando como deixala. Ese é o seu divertimento. O seu divertimento tamén é que neses xogos de amor, para namorar, para congraciarse con esa persoa e para gañarse o seu afecto, pois el ten que aprender cousas, non? Pois, por exemplo, se a rapaza lle gusta o francés, pois el aprende francés para lerlle obras á rapaza e así namorala. Entonces, o seu gusto está en que en cada unha deses namoramentos non é polo propio namoramento, senón porque como que lle dá ansias de aprender novas cousas. É como, que fillo de puta, sabes? E pareceme moi mal, moi mal. Aínda que é un diario é un libro moi divertido porque tamén se ve que o amor naquela época non é como nos lo presentan nos castos libros de Jane Austen, que non te poden rozar, non che poden rozar a man sen o guante.
Non, sí que che poden rozar a man sen o guante e moitas outras cousas. As carabinas ás veces son despistadas ou a xente aprende como despistar as carabinas. Iso é así, entonces moi interesante. Non sei, eu creo que xa vos falei de Diario dun seductor algunha vez. Bueno, non sei, mencioneino agora polo de incel, porque é un dos que se me vai á cabeza. Kant é outro famoso incel. Kant tiña unha personalidade moi peculiar, extremadamente puntual, fixo todos os días da súa vida o mesmo percorrido polas rúas da súa cidade e nunca se lle coñeceu señora, pero tampouco se lle coñeceu máximas en contra ou a favor do amor ou das señoras. O sea, Kant simplemente pasaba do tema porque bastante tiña con escribir a súa crítica da razón pura, non? Durante 10 anos pensala e despois poñerse a escribila, pois o señor estaba ocupado. Entonces, ben, estes son os incels varóns dos que agora me acordo históricos, que haberá moitos máis. Haberá un porrón, moitísimos máis. E tamén hai señoras, das cales, pois mira, non me sei así agora mesmo ningunha que se me veña á cabeza. Así, incel, chicas. Ahora? Bueno, a ver, Isabel de Inglaterra, a raíña virxe, podemos considerar a incel? Pois sí, porque estaba moi ocupada aí nos seus rollos de raíña, pero tampouco sei exactamente cal era o seu pensamento acerca dos varóns ou do amor en xeral, pero, bueno, sí. Pero esa ligaba. O sea, incel é que non é que nin aunque o intentes ligas, vale? Eso sería o neoloxismo da palabra. Entonces, bueno, incels na historia hai moitos e que encaixan aí, pero isto de que non ligaban nin intentando e pois igual sí que xa é un toque moderno, non un plus da palabra. Vos que pensades? A Soren Kierkegaard eran guaperas, mira que guaperas, é que volvo a compartir, é que eu estou enamorada deste señor. Dios, que guapo. Que menos mal que eu, bueno, nas vidas pasadas, se existen, nas vidas pasadas existen, eu creo que tería como retratos de filósofos na habitación, porque que ti mira que pelos. Que cal, por favor, pero como vas así polo mundo? Lembrome a miña profesora de arte romano, xa vos contei algunha vez, probablemente, porque xa me empeza a repetir como os allos. Miña profesora de arte romano sempre decía, sempre non, unha vez dixo, porque estaba a ler unha biografía de Octavio Augusto, e dixo, pero vos sabedes como debían estar os romanos de guapos, todo o día entrenando e exercitándose con esas armas tan pesadas. É que tiñan que estar todos moi ben. Nos mirando para ela, plan de, pero estábamos aquí falando do Cardos e do de Cumanos de repente porque estamos a falar desos romanos estaban buenos ou non. Era cando estaba eu estudiando nesta época, madre mía, estaba de moda a palabra metrosexual, que agora xa como que quedou en desuso esa palabra. É unha palabra que tivo como o seu momento de éxito naqueles anos, e nós aplicábamolo, por suposto, sobre todo aos romanos. Os gregos era outro rollo, os romanos eran os metrosexuais. E aplicábamolo moito ao Imperio Romano.
E logo como que quedou en desuso. Que pasou cos metrosexuais e que pasou cos hipsters? Lembrades a moda hipster? En que se transformaron os hipsters? Porque hipster hainos, pero xa non lles chamamos hipster. De feito, hai modas que viñeron cos hipster que quedaron, como ir cos cascos estes grandes pola rúa escoitando música. Iso era moi de hipster. Tamén era moi de hipster Ana, a Moura Bella que se ri cos romanos metrosexuais. Era moi de hipster ir con estos cascos e tomar café en Starbucks, por suposto, que si, eu a min gustábame moito Starbucks, teño que recoñecelo. E ir co ordenador a Starbucks, e o ordenador ten que ser o da mazá, tiña que ser un Apple. Eu nunca tive un Apple, nunca fun tan moderna, nin quero, eu era máis rollo bohemio. Entón, eu Starbucks gustábame, non polo café, porque o café é unha merda, encima é caro, pero gustábame moito o ambiente, cos sofás, coas sillas, é moi cómodo, vale, realmente crean un ambiente agradable para estar, non é a típica cafetería que parece como de paso, que tal, non? Entón, aunque só esteas 10 minutos tomando un café ou 20, eu creo que estaban moi agradables. E a verdade é que o boto en falta que haxa máis cafeterías así, non como Starbucks, pero que haxa locais e cafeterías que creen así un pouquiño de ambiente de fogar. Que está ben, porque eu sempre fun claro, eu falo por min, eu sempre fun unha persoa que non era moito de biblioteca, eu estudiaba máis na casa, despois gustábame saír, tomar un café, tiña que ter o meu paseo de despeje e volver cando estudiaba, entonces, ou ler un pouco tamén, non en plan tirarte aí 2 horas ocupando un asento, pero sí, porque sempre me gustou ler con ruído ambiente, a min as bibliotecas póñenme nerviosa. Póñenme nerviosa porque, non sei, póñenme nerviosa, non me gusta o ambiente. Hai que reconfigurar a idea das bibliotecas tamén. Non son cómodas, non invitan a ler, son, non sei, non hai que reconfiguralo. A min gústame, por exemplo, a facultade de Filosofía e Letras, sí, da UCM, ten a biblioteca, ten a María Zambrano, é máis como sala de estudio, e ali moita xente vai para facer traballos en grupo e tal, e teñen as mesas de traballos en grupo, pero despois tamén hai moitas destas hamacas de Ikea, non me acordo como se chama o deseño da silla, pero son estas de madeira que balancean un pouquiño, e está moi cómodo para ir a ler. É máis cómodo ler así e concentrarte así, cando hai un pouquiño tamén de ruído ambiente, que nesas bibliotecas así que parece que se tapas o bolígrafo e fas algo de ruído xa te miran todos de golpe. A min iso ponme moi nerviosa. Eso. É unha cousa que cando eu estaba en Madrid, Dios, moito Starbucks, eu pasaba, de que hai que ser paleta, mirade, non copiedes o que vos vou contar eu agora para que non repitades os meus erros de xuventude. Ademais, é que outro día escoitei yo algo nunha entrevista, non vos vou dicir a quen, e digo, mira, pois non era eu tan rara, eu tamén pensaba igual, non? Pois xa vos contei, acabo de contar que a min gustábame o ambiente Starbucks, levar algo para escribir, ler un pouco, tomar un café, relax, bien. Pois esta persoa escoitei algo que eu sempre quixen facer tamén, por aquilo que é mítico, que era tomarme un café no Café Gijón. Eu pasaba moitas veces por diante do Café Gijón. Pasaba soa. Entonces eu sempre dicía, algún día hei tomar un café aquí, con unha amiga ou tal, eu soa non quería ir.
Eu pasei moitas veces por diante do Café Gijón e ademais eu lembro que a miña mãe dicía: "Ja, má, un día tomarse un café no Café Gijón". Como había molar por toda esa aura mística, non, que hai en torno ás tertulias do Café Gijón. Eh, em, Miña mãe xa non estaba neste mundo cando a min me tocou vivir en Madrid, eu pasaba por diante do Café Gijón e eu acordábame diso, acordábame que eu sempre lle dicía, claro, eu como tiña aquel rollo bohemio, pero non o eu non o era, o sea, ti víasme, eu era como unha persona bastante normal e bastante común, bastante de provincias, nada así rollo moderno, hipster, bohemio daquela que había, e nunca entrei. E téñolle dito a algunha amiga de ir, ai no, pa que? E eu, pero, como que pa que? Porque me apetece, vamos, amiga, por favor. Pois non. E o meu ex tampouco, tamén lle teño dito de vamos un día, vamos un día, vamos un día, e a súa resposta era pa que? Se o café total é como en todos os sitios. Xa me tiña que dar conta daquela que iso era unha red flag, en plan de que pintas con unha persoa así, por favor, que che costa entrar? Que é un pouco máis caro o café, da igual, vas morrer por un día, non te vas a arruinar. Pois nunca entrei. Pois así, un día, se me volve cadrar pasar por Madrid, primeira cousa que fago é tomarme un café ali, aínda que me cobren 30 €, pero eu pénsome tomar un café no Café Gijón algún día. Así que, queridos amigos e amigas, con isto imos xa pechar o directo de hoxe, que foi bastante raro. Se algunha vez queredes facer algo, é algo que non é ilegal, que non vai contra a vosa ética, nin contra a vosa moral, que nin contra os vosos, nin contra nada, que non lle fai mal a ninguén, que é tan inocente como tomarse o café nun sitio ou ir a ver unha exposición que che apetece ou algo así, non agardedes, vos ide e punto. Non fagadelo parvo, non digades mañá xa entro, mañá conseguirei vir con alguén. No, ide facedelo vós, vale, se queredes facervos o bohemio, en plan de vivo na orilla esquerda do río Sena, facédeo. Non vos cortedes, non vos privedes. Porque claro, hai xente que non se privou, pero eu sei que hai moita xente tamén na súa xuventude que quería e non o facía, e eu era desas, pois facédeo, porque despois cando que irades facelo con 40 anos si que vos van mirar moi raro. Van a ver, tomarse un café no Café Gijón non é tan raro. Igual é máis raro se tes 18 con cara de ter 15 e entras. Só, entonces, igual aí sí que tenía un pouco extraño, no, digo, pero polo máis. Eu tamén teño que marchar, que mal xa madrugo. Bueno, pois, efectivamente, imos pechando o directo. De feito, creo que xa non podo falar máis. Iso, que fagades as cousas cando vos apetecen, non as posterguedes e non as deixedes pendentes de que alguén queira ou non facela con vos, sempre e cando non sexa unha cousa ilegal. E bueno, que sea ilegal, quere dicir, tampouco obliguedes a naide a facer algo ilegal con vos, non? Isto xa é moi raro, voume deitar. Bueno, en fin, moitas gracias por estar, moitas gracias pola vosa compañía e pola vosa dedicación. Vémonos, próximo directo, que será, pois, efectivamente, o próximo xoves ás bravas, se non me apetece facer nada antes. Bueno, vémonos polas redes. Chao. A ver, que vos poña a musiquiña, onde está? É que cambiaron as cousas de sitio. Está aquí.